Lapregos do tempo dos Sputniks. Amor e sangue en Chiapa. A Cidade da Selva coñecíase, sabíase que existía, pero non tiñamos a perspectiva, digamos, concreta do que era na paisaxe, nin onde estaba, nin que tiña asociado. Realmente partimos de aquí, do sitio onde estamos agora, que as viñas, na Pobra de Brollón, pois xa entendimos que aquelo precisaba dun proxecto grande, un proxecto de longo percorrido, que foron 7 anos que agora pechan de un xeito con este libro. Primeiro co documental, que fixemos hai un par de anos, e agora co libro, como xeito tamén de devolver todo o que aprendimos neste camiño. Moitas pegadas, moito tempo no monte, e pecha neste libro que hoxe presentamos aquí, a Pobra de Brollón. De volta a casa, un círculo que se pecha. Dun xeito o libro o que fai é combinar a historia que contan os obxectos coa historia que contan as persoas, que todo ten na paisaxe pois, o medio, no, de diálogo. Alfredo contaba sempre, había 3 casas, había 20 persoas ou así, e os amos colgando, e tiñan galiñas e tal. É o que atopamos exactamente. Estes guerrilleiros e guerrilleiras tiveran unha forza de organización moi grande, e que fixo da Cidade da Selva un sitio liberado e realmente un perigo para o franquismo. A pesar de que pensamos sobre estes espazos como periferias, como sitios alonxados, nos anos 40, nos anos 30, nos anos 40 foi o centro do mundo.